Pois en principio non estamos todos os que estábamos disponibles ou estaban disponibles para o partido de Copa están tamén para este fin de semana, pendientes de si recuperamos ou non a Agulló. Bueno, moralmente pois a tope, non? Con un momento histórico, un momento feliz para o clube, para o equipo tamén, pero tamén sabendo que ten pouco tempo para saborealo, non? Que xa estamos aí outra vez ás portas de outro partido. Vámoslo a comprobar, non? É certo que de o sábado pasado que xogamos co Coruxo o mércores o equipo recuperou ben, o partido do mércores tuvo moito ritmo, estuvemos a bon nivel durante moito tempo. Bueno, estamos agora ca parte, digamos, de recuperación aínda pensando en chegar outra vez ben a domingo, en principio sin molestias e sin lesionados, que é o importante. Bueno, creo que o equipo pode volver a rendir ben, non? Refrescalo un pouquiño e volver a rendir ben o domingo. Estamos utilizando prácticamente a toda a plantilla, non? Bueno, estamos vendo que os cambios nos dan cousas diferentes en función do que queremos facer, en función do rival, en función dos propios futbolistas que escollemos. Bueno, a partir de aí pois vamos a seguir en esa liña, non recargar ou non cargar demasiado mellor algúns futbolistas, refrescar en algunhas posicións, bueno, porque nos dá ese fondo de armario que temos dentro do plantel, nos dá esas posibilidades. Foi un pouco que lles pedín hoxe, antes de estrar, é dicir, é normal celebrar, é normal, bueno, esas 24 horas despois do partido, pois que ainda estás un pouco en esa nube do que pasou. Bueno, o tema do sorteo a ser hoxe pola mañán, pois tamén te volvo a enganchar aí un pouco mentalmente á Copa, pero é fundamental desconectar, non? Temos dous partidos de Liga moi importantes e moi complicados antes do de Copa co Raio aquí. Bueno, eu creo que é o momento de aparcar agora a Copa, polo menos nós, dentro do vestuario, que foi o que lle pedín, é pensar e centrarse en estes dous partidos de Liga. Non é fácil, pero creo que xa desde hoxe no adestramento pois xa se veu que, bueno, pois que hai que deixalo un poquinho atrás, non? A Copa con este formato para clubes como a nosa é ilusionante, non? É unha competición moi bonita, mas vivimos unha noite moi bonita o miércoles, non só por pasar, non? Eu creo que tamén por como foi. Bueno, ahora temos a ilusión todos de chegar a ese día 15 para poder competir con un equipo de primeiro nivel, non? Pero para iso tendremos 3 ou 4 días antes para poder falar deso, non? Agora temos que volver á realidade nosa, volver ao máis importante deste ano, non? Que é a Liga, e centrarnos no partido do domingo, que ademais, bueno, pois, casualidades ou non, é co que hasta ahora está demostrando ser o mellor equipo do grupo. Un gran equipo que está rendindo moi ben, con moitas cualidades, tanto a nivel defensivo como ofensivo, que ten moi claro o que quere facer en todos os partidos, bueno, que sobre todo na súa casa está sendo intratable, non? É un equipo de moito poderío, que ademais ten futbolistas de moita experiencia, que ten gol, bueno, é dos máis completos do grupo e sobre todo creo que é o que máis está rendindo, non? Ten 28 puntos, que son unha cantidad de puntos importante para o que levamos xogado. Bueno, sabemos que temos un bo Miura enfrente, non? Destacando todas as cualidades que ten o Adarve, non? Que é un equipo que manexa moi ben o fútbol directo, que é moi agresivo na segunda xogada, que é moi agresivo na presión, é un equipo moi ben organizado, que ten un moi bo balón parado no seu campo, bueno, no seu campo non en xeral, pero no seu campo todavía o explota máis. Bueno, todo eso sabemos, pero tamén sabemos que en esta categoría todos os equipos temos debilidades e todos os equipos competimos ben, non? É dicir, non perdeu punto no seu campo, pero tuvo partidos moi complicados para sacalos adiante, non? Entón, bueno, temos que explotar eso, temos que ser nós mesmos, unha vez máis, acentuar o que facemos ben, saber as virtudes do rival, por suposto non regalar nada, nin non, bueno, asustarnos para nada. Isto, ao final, é fútbol e creo que temos fútbol suficiente para facerlle dano, pero temos que facer as cousas moi ben. Eu creo que hai que xestionar moitas cousas, non? Estar moi ben no balón parado defensivo, non ter pérdidas, bueno, en zonas moi perigosas nosas, porque eles son moi agresivos na presión,
bueno, facerlles dano co balón, por suposto, que lles coste recuperalo se somos capaces tamén é moi importante, bueno, sobre todo facerlles dano, non especular, nin esperar, non nos vai un partido dese tipo con un equipo como este, así que temos que intentar facerlle dano tamén para que, bueno, vexan que a nosa intención non é, bueno, pensar solo en ir ali a por un punto, non? Senón, bueno, ser capaces de meterlos en problemas a nivel defensivo, eu creo que para nós eso vai a ser tamén vital, non? Porque nos vai a dar unha imaxe diferente do partido. Se só estamos ben na faceta defensiva, solo pendientes de non encaixar, sin pensar en facer dano, creo que nos equivocaríamos. Polo que estamos vendo hasta ahora, eu creo que tamén, non? Que pode, ou que vai a estar aí entre os 3-4 primeiros seguro, bueno, porque ten plantel amplio e ten calidad suficiente para facelo, ademais de que fan varias cousas ben, non? Entonces, bueno, é un equipo que ten unha moi boa dinámica, as ligas son moi largas e ao mellor o que agora nos parece que é casi definitivo, dentro de 2 meses non o é, non? Pero a idea que a imaxe que traslada o equipo cando compite é dun equipo ganador, dun equipo que vai estar arriba seguro. Espero que sí, que se afecte, non? Pero tamén creo que para eso tamén temos que facer nós que se afecte, non? Facerlles un partido, bueno, que se lles faga psicolóxicamente duro, que vexan que non somos fáciles, que vexan que llevamos a poñer dificultades tamén cando teñamos o balón. Bueno, todo eso, sumado ao desgaste que teñen encima, se estamos dentro do partido. Igual é o mellor momento para visitar a este tipo de rival, entre como están eles, non? Bueno, como ese pouco de descanso, falábamos, pero tamén polas boas sensacións do Bergantiños ou do momento do Bergantiños, non? Sí, a ver, agora que ti cando, bueno, tes por diante un partido como este, de que sabes que o rival ten moito potencial, bueno, eso está aí, clarísimo, depois preocupaste de chegar ben, non? E nós creo que chegamos ben, creo que fixemos moi bo fútbol co Coruxo, creo, ainda que non ganamos, creo que fixemos moi bo fútbol o miércoles, vemos que están moitos futbolistas a bo nivel, que hai posibilidades de moitas variantes diferentes, non? Tanto de futbolistas como de dibuixo, bueno, e moralmente chegamos tamén nun bon momento, non vas ali moi apurado na clasificación, non vas desesperado, bueno, hai que saber xogar o partido, cada un cas súas armas, eu non o vexo tanto como arriscar, non? Creo que o equipo a nivel defensivo non é fácil de superar, non é fácil de facerlle moitas ocasións, porque creo que hai un traballo colectivo moi importante de todo o equipo, non? Despois non vexo que tanto risco como a veces parece que se comenta, non? Eu creo que o equipo o que ten é uns mecanismos, ou traballamos para que teñan os mecanismos e uns automatismos para salir dunha determinada maneira, que en algún momento se pode complicar e pode parecer que hai moito risco, pero está todo, bueno, bastante traballado, estruturado, os futbolistas o teñen asumido e creo que nos está dando moito máis do que nos quita, non? Que ao final é para o que faz. Sí, son riscos que podes asumir si crees que lle sacas máis partido do que che quitan, non? De momento a nos non nos quitou nada, pode haber algún día puntual que pode haber un error ou un erro no inicio do xogo que che poda penalizar, pero eu creo que a larga nos dá moita confianza co que facemos, somos capaces de ter o balón e de salir con moita máis claridade, de buscar superioridades onde queremos, e salir por onde queremos, que certos futbolistas reciban en zonas onde pensamos que van a ser moito máis influentes no xogo. Bueno, ao final creo que nos dá moitísimo máis do que nos quita. Ahora toca volver a enchufarse, volver a competir. Bueno, tamén é o bonito deste ano, non? Que estamos vivindo pois cousas que hasta ahora non vivíamos con regularidade. Bueno, no pasado si tuvemos algún partido entre semana, pero bueno, cos viaxes, con este nivel, con outras competicións, bueno, tócanos un pouco a todos adaptarnos e como vai a cousa, pois disfrutalo tamén.